vos recitar e ler, ao mesmo tempo tamén lervos uns textos de diferentes obras miñas. Comezarei por este poema que non ten título do poemario O sabor aceo das estacións. Un día lembras a primeira vez que sentiches frío. Se cadra, tamén foi a primeira que soubeches dos límites da sombra. Era polos comezos do outono. Daquela, as palabras respectaban os camiños da súa etimoloxía. Non deixaban prostituirse polo lenocinio de bocas infames. Agora, as estacións parécense todas. Son como espellos do tempo que non vivimos, porque tampouco apreciamos a sutileza do orballo pousado sobre nós. E un día, o gume do solpor fire pola metade da memoria, onde apozan os recordos que te foron mancando. Na outra metade, prende a luz con esa lentura da dúbida que sementaron en ti como nunha terra fértil, para que nunca tiveses medo de amar a derrota. E así non sospeitas que, ás veces, os adentros forean cubertos de nichela. Mas, entre os intersticios da dor, tamén descobres que sempre hai alguén en liña que sinta o teu frío, que se abeire contigo aos lindes da sombra. E agora, do libro Entre as paredes do silencio, recito-vos o seguinte poema. Recuncho da chaira, lenzo no que se debuxa a grafía do que eu son, paraíso acariñado polos dedos do tempo, vou sabendo a tua historia nos ollos da xente que miran dende as entrañas da memoria, adivinhando os teus segredos no celme pétreo das casas que van ficando orfas na compaña das lembranzas que corren polo seu interior, igual caneno xogando as agachadas. As túas corredoiras gardan na súa gastada pel o ronsel das pisadas pretéritas que marcharon a ningures na procura dun soño que aínda está por cumprir. E agora do poemario A linguaxe das palabras rotas, quixera lervos un par de poemas. O primeiro titúlase Liberdade. Achéganse crueis pasos, acompañando o desfile militar do odio. Xa sabeiran as portas da linguaxe, sádicos, inclementes, e provocan unha explosión no territorio do enunciado que define esencias. Das entrañas do cataclismo eufónico van parindo as epígrafes da ignominia. En cada decreto que nos segmenta e convértenos en elipse de carne e pensamento. E outro poema é Suxeito. Mudamos en suxeitos prohibidos por mandato da plutocracia reinante que ilegaliza a forma da nosa pel, sincopando en nós a conxugación do verbo existir. Perdémonos polos hemistiquios da estrofa irreverente, deambulando, famentos desa liberdade para escribir epifonemas que nos borren as cicatrices esquecidas, nos significantes dos nosos osos, polo desgoberno da necidade que se masturba, afogándonos o ventre dos recordos. Do poemario Mapa de Xeografía Emocional, quixera lervos pois tres textos. Non levan título, así que leo xa. Abres as mans e descobres esas poceiras de sombra conquistando os ríos da luz. Un veleno que se deita no relanzo do sangue e vai morrendo a inocencia no principio dos dedos. Esa primeira derrota no fragor da tarde, cando aprendes a acariñar o sorriso sen esquecer o sabor lascivo do sempiterno medo.
mais segues amando o esplendor da erva. Aínda latexa algo humano dentro de ti. E outro texto é plantar sentimentos no útero das leiras, velos medrar no abrazo da vara que ti cosiches a terra como apuntadas de suor e memoria. E o poema renace baixo o gromo dos teus dedos, na metáfora indisoluble da carne ao silencio que fecunda a horta do tempo. Lembrarte, papá, nese outonar da esperanza que ti sementaches sobre os sucos do vento. E o último texto deste poemario que vou ler. Escoitas a memoria do vento. Un paxaro morreu por pensar que podía voar libre. Unha muller morreu porque un home non pensaba deixala ser. Un neno parou de sorrir no cadaleito da praia porque moitos homes afogaron o pensamento da dignidade. E, mentres tanto, deste lado da escrita, abrazamos este solpor cos ollos pechos. No xardín da malicia andaba un home que facía o amor coas plantas. Inoculáballe o esperma que levaba nos dedos para fecundalas co xen da soidade. As plantas murcharon. El había tempo que coñecera a seducción da morte. E, mentres tanto, desta beira do poema, adoramos o fulgor da navalla coa que sometemos a primeira inocencia do mundo. Escoitas a memoria do vento, repudias esa apracible mensaxe que fai ladrar o medo. E agora, deste poemario Fotogramas da Desfeita, lervos un par de poemas. O primeiro titúlase Acorda a escravitude. E o silencio reinaba de novo sobre cuarto ferido de tantas cicatrices causadas nos solsticios da ira. Así cavilou que a vez que se enamorou del, ninguén lle falou do abismo no que se precipitaba a súa alma. Porque el non era o home, era a besta disfrazada. E ela viña sendo a súa presa, o obxecto mercado na feira dos sátiros. Con todo, ela un día repúxose, mirouno de fronte con ollos firmes e berroulle por primeira vez: «Non!». Despois, os seus berros mudaron en duídas queixas que ardían nas lapas do inferno que prendera a tolemia do ancestral macho. E o último deste libro é A Palabra Morta. Era a derradeira falante daquela lingua con mil anos no seu corpo de sintagmas e poesía. Lingua nai de linguas, irmá de linguas, parida doutras linguas. E cando quixo falala, cortáronlle a lingua e seláronlle a boca. E cando quixo escribila, cortáronlle as mans e atáronlle os brazos. E cando quixo debuxala na area da praia tamén milenaria, cortáronlle os pés e enterrárona ata os xonllos. E cando quixo pensala, matáronlle o fillo que levaba dentro para que derramase o sangue dos verbos e predicados aínda por construir. E agora, para rematar, gustaríame ler un fragmento dun relato que se titula Todo por unha teima. As mans do Antón traballaban arreo, con a velencia case máxica. Tapou a boca do nicho cun chanto mouco e deforme. Entrementres,
Unhas poutas frías pousáronse sobre as súas costas, anunciando a inmediata aparición do espírito noitarego, como se fosen invisibles pombas mensaxeiras. A igrexa alaiou a presenza hirta da soidade que a bordeaba como un cíngulo de aire, abrazando de seguido o enorme toro do carballo e agasallaba coa súa sombra dende o principio dos tempos a entrada do Camposanto. De vez, o murmurio da caterva afastouse, lastrando tras de si un ronsel mudo que só rachou a subío lene do vento ao bater as palmas coas ramallas espidas do carballo. Os ollos do Antón buscaron no funil do solpor algún sinal do acto solemne que ali sucedera había pouco. Pero tivo que consolar a vista coa resposta erma que ofrecía o adro. Co ánimo enfastiado, tornou á súa tarefa. Mediou de masa un caldeiro metálico. Tomou nunha man a paleta e na outra o vello esparabel de madeira. Encorvou nel varias padexadas de argamasa e, a continuación, comezou a estendela polo perímetro do chanto, esbozando cenefas pastosas coa devoción dun artista plástico. Así, ata selar o derradeiro burato do xácigo. Despois, recuou uns pasos para ampliar o ángulo da súa perspectiva. O aceno disimulado da cara denotaba unha simbiose paradoxal de ledicia e atristamento. A satisfacción de realizar un traballo con plenitude confundiuse coa mágoa por ter que oficiar de sepultureiro. Nada máis. Moitas gracias.